Boas tardes a todas e todos. Vamos dar inicio a este ciclo de conferencias que se vai celebrar do 23 ao 25 de xaneiro, desde hoxe hasta o venres, aquí neste concello, no concello da Estrada. Como ben sabedes, por iso a miña presenza aquí representando a Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte. Estas xornadas as organiza a Universidade de Vigo, concretamente a Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte e a Escola Infantil Elfos. As almas mater destas conferencias e directoras das mesmas é a profesora Esther Martínez e María Luisa Moimenta Gómez, que é directora da Escola Infantil anteriormente mentada. Diría que os nenos teñen dereito a que os pais e as nais se impliquen na vida escolar deles. Teñen o dereito de que vos axuden a que vos poidades facer unha labor mellor coa súa axuda, porque senón é difícil traballar con unhos nenos e unhas nenas que están a crecer en todos os ámbitos, como se vai ver aquí, sin esa vinculación, sin esa implicación dos pais e das nais na vida deles en xeral e na vida escolar en particular. Compañeros e compañeiras, benvidos e benvidas a todos e a todas ao ciclo de conferencias Participar da Educación Infantil, un punto de encontro entre familia e escola. Actividade que está marcada nestas primeiras xornadas pola educación infantil da Estrada. É un placer darvos a benvida a todos vós e especialmente a aqueles que vindes e que vos tuvestes que desplazar hasta este concello. Principalmente aos alumnos da Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte, da cal son moi orgullosamente profesora da mesma, e que vos felicito por esta andaina na formación complementaria á vosa formación en mestres e mestras de infantil e de primaria. Mais alá dos muros da facultade, tendes que acudir a formarvos para ser mestres activos, algo no que sempre vos insistimos dentro das aulas. Tamén lle quero dar a benvida a todos os profesores e profesoras que vos desplazastes desde os vosos centros de traballo para poder participar desta actividade formativa. Os pais e nais que estades aquí, porque nós, a familia, somos o primeiro referente dos nosos fillos. E a todos aqueles estradenses demais asistentes por acercarvos aquí ao Teatro Principal da Estrada e haber feito auténticos quebracabezas para poder conciliar casa, traballo e a formación. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, moitas gracias tanto a Francisca Fariña, decana da Facultade de Ciencias da Educación e Deporte do Concello de Vigo, a Esther e a Marisa como representantes e organizadoras deste evento, destas jornadas, así como demais colaboradores que fan posible que desde moi primer momento se implicaron na organización e desenvolvemento deste interesante proxecto que en canto nos foi presentado ao Concello, particularmente por Marisa, máis por Esther, vimos unha nova forma de contribuir a apoiar algo que creo que debemos valorar na nosa sociedade, que é o ensino público. O Concello creo que ten unha serie de obrigas como administración local, pero non debe limitarse solamente a reparar, a limpiar, que os mestres eso obedecen moito ao mantemento dos centros, senón tamén a apoiar todo este tipo de iniciativas, de proxectos que redunden na educación en sí misma nos centros de ensino público deste Concello en geral, de todos. Pero para nós foi motivo de orgullo agradecer ese especial apoio e implicación de Esther en que se celebrara neste Concello. Somos un concello que temos 6 centros de ensino público, somos un concello grande, temos 52 parroquias, somos moi dispersos, a veces é difícil traer aquí este tipo de proxectos que están máis encaminhados ao mellor en centros que aglutinan moito máis cerca, un maior número de profesionais, número de estudantes, polo cal estamos doblemente agradecidos, e facendo este tipo de proxectos creo que estamos no camiño correcto.
Estas jornadas, vese no programa e no ciclo de conferencias, cubren aspectos moi diversos e, polo tanto, creo que poden servir para que tanto os profesionales como os pais podamos quitar pautas que nos poidan axudar a mellorar a educación previamente na casa, os que non somos tan dotos como os profesionales e a vos mesmos tamén. Polo tanto, non teño nada máis que decir, simplemente rematar dando o agradecemento por invitarme a inaugurar estas jornadas aos organizadores. E, bueno, creo que a primeira vez que organizo e inauguro así unhas jornadas, polo tanto, creo que o que acabo de decir agora que quedan oficialmente inauguradas as primeiras jornadas por educación infantil da Estrada. Moitas gracias, boas tardes.